destruirse en guerras absurdas? ¿Por qué discuten y discuten sin ponerse de acuerdo? ¿Y por qué estas discusiones siempre rematan en enfrentamientos? No somos nenas e nenos. Non entendemos da política nin da economía mundial, pero sí sabemos que pelexar non é a solución. Que é unha discusión sen final? Nada! Comeza a guerra e a xente ten que marchar abandonando todo e fuxir. Miles e miles de persoas abandonando os seus fogares. Eles e elas non decidiron pelexar, pero si son os que teñen que marchar. Que un país paleiro? Nada! Pode haber algo máis duro que unha nai deixando tras o seu fillo ou un fillo vendo marchar ao seu pai sen saber se vai a volver? Unha guerra, miles de familias quedan separadas, alonxados uns dos outros, sen saber se van a volver a ver. Os países fanos as familias. Que é un país sen familias? Nada!
as familias separadas e as casas abandonadas. Antes tiñen un fogar, agora unha tenda de campaña. En que momento decidiron que non podían ter casa? Podes arrincar aos homes e as mulleres do seu fogar, pero non podes arrincar o seu fogar do seu corazón. Que é un país sen xente e xente sen un fogar? Nada! Esgótase a comida. Mamá, papá, quero comer. Non podemos, meu neno, xa non queda comida. Non hai campos onde cultivar, nin tendas onde mercar. Eu non podo comer. E din que me están a refuxiar? Que un país sen comida? Nada!